Todos estes rapaces teñen unha cousa en común, son excelentes deportistas. Por ese motivo, polos bons resultados que acadaron en competicións provinciais, galegas, estatais ou internacionais, a Deputación premiounos cunhas axudas para desenrolar as súas actividades deportivas como atletas individuais. Unha pequena recompensa ao esforzo que facéis todos pois, para superarvos no deporte, para mellorar día a día e para levar a Lugo tamén con vos, non? E o nome de Lugo, pois, alá onde vais. As axudas oscilaron entre os 300 e os 2.000 euros para deportistas de disciplinas tan distintas como o atletismo, o taekwondo, a loita libre ou o piragüismo. En total, 75.000 euros repartidos entre 130 atletas que recibiron tamén un diploma de agradecemento polos seus esforzos. Eu empregoas para poder axudar os meus pais a pagar os viaxes a fora e, sobre todo, para material deportivo, posto que as zapatillas, no meu caso, os clavos de velocidade, pois non son baratos, gástanse moito. Entón, pois, emprego para iso, para a ropa. Los viajes e eso, algunos son bastante caros e las ayudas e eso están bastante bien, porque non hai que gastar tanto, o sea, non te vai gastar moito, e o material e eso tamén é un coste que, bueno, hai que gastar, bueno, e con as ayudas é máis fácil. Pero non só empregan as ayudas en material ou viaxes de competición. Alguns pensan xa nun futuro. Foi 320 euros e vou no guardar para cando sexa maior, para comprarme unha casa ou algo. As axudas repartironse entre 4 grupos de beneficiarios, ata 16 anos, de 17 a 25, de 26 a 35, e para deportistas con capacidades diferentes.